Ola, Rubén, benvido ás nosas entrevistas con Xeito, unhas entrevistas que estamos a facer con artesáns que pertencen á Fundación Pública Artesanía de Galicia. Hoxe queremos coñecer o teu xeito, a forma na que traballas con Druida, que é o teu proxecto. Contanos en que consiste. Bueno, a ver, Druida é unha empresa que naceu no 2006 bueno, naceu cunha idea de dedicarse a facer pezas artesanales en plata de orixe, bueno, celta, así un pouco de, bueno, do que é a cultura galega. Despois, co paso dos anos, bueno, pois fomos evolucionando, hoxe en día quizá que xa fagamos outro tipo de joiería moito máis concreta para a joiería, pensada xa para exportar, para vender fora de Galicia, aínda que seguimos tendo mercado en Galicia. E, bueno, en sí é no que consiste Druida hoxe en día, digamos. E como é o proceso de traballo? É completamente artesanal? Como facedes as pezas? Sí, a ver, as pezas en sí o que facemos son artesanales, o sea, acábanse a man, todo é, o sea, como se facía antiguamente, o único que nos apoiamos e usamos soportes de novas tecnologías. O sea, agora pois facemos todo o diseño en papel, como se facía, os bocetos, cas súas medidas, escalas e todo, logo pasámoslos a programas 3D, digamos que é unha das cousas que, bueno, vamos metendo no que sería no sector. E logo usamos tamén pois impresoras 3D, usamos fundición, bueno, xa, pero despois ao final todo acabado faise a man, os pulidos, bueno, os engastados, todo. Ao final usamos, sigue sendo tradicional, digamos que agora mesmo fáense as pezas, sobre todo as últimas coleccións que sacamos, digamos que se fan cantidades máis pequenas e máis cuidadosamente, máis mimadas para o cliente, non é como se viñeran de China ou de un sitio. Porque falabas da impresión 3D, como é exactamente? O sea, imprimides contanos como funciona. Vamos a ver, habería que pasar, unha vez que facemos todo o que é o diseño a man e todo cas súas medidas, isto pasámoslo a un programa 3D, donde se fai, o sea, se pode ver e corregir, miramos os colores das pedras, os patróns, metales, enganches, bueno, diría que tes a peza virtualmente antes de facela, entonces aí temos unha ventaxa que sí que podemos facer correccións, ver, bueno. Isto que pasa que unha vez que está así, pasámoslo a un formato que lle chaman STL, e logo pasaría á máquina de impresión, que vai imprimindo por capas o que sería a peza, que logo pois xa pasaríamos a un molde e volveríamos outra vez ao sistema antigo de toda a vida. Ajá. E o tipo de material, a inspiración, contanos un pouco por onde vos movedes. Bueno, a ver, o tipo de material que solemos usar suele ser sempre plata e ouro. Despois usamos pedra natural, na maioría de pezas, e tal. E despois, bueno, o que me dicías da inspiración, bueno, a ver, nós ahora mismo isto estámolo, todas as formas que estamos sacando de formas arabescas que hai, bueno, pois, ou no sur de España, ou en Marruecos, ou, bueno, así de formas que hai, bueno, son como, digamos, retales que hai, así de formas. Ajá. Non sei se tes por aí algunha peza que nos poidas ensinar para ver mellor así o voso traballo. Bueno, aquí enseñamos un colgante que, bueno, está feito todo en plata e leva cuarzo rosa, en pedra natural, está todo engastado, como, bueno, non sei se podes apreciar, leva un montón de textura, bueno, estaría todo, a ver, feito a man, o sea, o que é un gaste das pedras, todo, eso facémoslo a man. Esta peza tamén levou o proceso que contabas, primeiro facer en 3D. Sí, sí. Primeiro facémola en 3D para ver o posicionamento das pedras,
bueno, a forma, a textura, o sea, digamos que antes de levar a cabo unha peza, faise todo un estudio antes de fabricala. Ujujú. Iso é a ventaxe que temos co 3D. Ajá. E un pouco tamén é desa inspiración arabesca que nos comentabas? Sí, sí, sí. Ujujú. A ver, como se pode ver, son formas que aparecen, o que che dicía, en portas, en fachadas, bueno, un pouco... Moi bonita. Quería preguntarche tamén, como comentamos que estas son unhas entrevistas que estamos facendo con artesáns de Ujú. Artesanía de Galicia, vos pertencedes a esta fundación, que vos aporta formar parte dela? Bueno, pois en sí o que aporta é que, a ver, a marca, eu creo que hoxe en día a Artesanía de Galicia ten unha marca moi potente de calidad que se está levando por todo o mundo, digamos. E, bueno, un pouco é o respaldo que dá, que cada vez, bueno, eu creo que se preocupan máis de ter un produto máis, digamos, de unha calidad máis alta. E, bueno, é o beneficio que nos dá, é a publicidade, digamos. Ujujú. Onde podemos atopar ese xénero de calidade exclusivo? Non sei se tendes páxinas Bueno, nas redes sociais. eh, temos páxina web que é druida.org Ujú, e logo temos un Instagram que é druidajoias, ujú, druida barra joias, donde, bueno, podedes ver os produtos e logo para encontralos e mercalos sería nas tiendas. O que temos que sempre nos dedicamos profesionalmente a tiendas, non temos venta por internet, nin, o sea, todo o que temos por internet é como para mostrar o que facemos, que a xente, a ver, incluso na web proximamente haberá un vídeo onde se ve como se diseña a peza, faise, bueno, os ujú, procesos, parte dos procesos que hai, para que a xente, bueno, empece a valorar máis o produto que se fai aquí, digamos. ujú. Esas tendas están por toda Galicia ou por onde podemos atopar? Sí, hai por Galicia, e polo norte de España, en principio. Ujujú. Moi ben, pois aí estaremos atentos ás vosas redes e á vosa página web para ver ese vídeo que seguro que é moi interesante. Moitísimas grazas polo voso tempo e por contarnos como traballades e moita sorte para ese obxectivo de conseguir esas pezas exclusivas e chegar a toda esa xente. Vale, pois moitas grazas a vos e igualmente.